¿Quién lleva 5? Aldana, ¿no llevas tú? No, pero Aldana va a llevar el suyo. No, el 7-15 en directo. ¿Esto? Vale, perfecto, puedes tener el tiempo. Pero pon contra hacia arriba, no contra hacia abajo, porque vais. No, porque en total los 7 minutos empieza a sonar. MP al revés. A súa primeira palabra. Dar al espalda. Ah, le doy. Vale. Vale. Boa tarde a todos e a todas, chamome Violeta Doce e hoxe veño en calidade de ministra de Goberno. Desde a miña Cámara vamos a defender por que creemos que se deben de tomar medidas importantes desde unha perspectiva emocional. Para empezar, vamos a contextualizar un pouco a situación. Por copiar modelos como o da ética do traballo, que isto é un uso racional dos recursos para conseguir os maiores beneficios, xa que iso depende do meu valor, deuse un desprezo cada vez maior ás emocións. Ademais de isto, se ha dado no proceso de socialización unha separación entre o racional como o característico dun home dunha certa madurez e o emocional como símbolo de debilidade e feminidade. Este é o mundo no que quere seguir vivindo a oposición. Ben, por que vamos a defender por que a emoción é boa? Por que a emoción é boa? Tomar decisións, principalmente porque tomar decisións, a emoción lévanos a tomar decisións de maneira racional, Por que a emoción é boa, non? Vale, porque do outro xeito, tomar decisións é moitísimo máis lento. E por que? A que se debe isto? A emoción é un conxunto de activacións fisiolóxicas que avisan, isto é se che doe a barriga ou calquera cousa deste tipo, que avisan ao teu cerebro de que está pasando algo. A emoción é a luz de alarma que me di que teño que estar alerta. Si eu apago esa luz, anulo un indicador de cuidado, por onde vas? Si, por exemplo, eu estou ao borde dunha ponte, lo primero que me va a frenar va a ser el miedo, no el pensar en cierta altura que hay, porque ese pensamiento no existe sin una emoción. Si yo no siento miedo, yo no me voy a poner a pensar ahí, ¡ay, Dios mío, qué alto está este puente tal! No, lo primero que me va a llevar a pensar eso va a ser la emoción, va a ser ese sentimiento de, Dios mío, o sea, qué alto, qué vértigo. Y realmente la emoción no solo nos frena de unas malas decisiones, sino que también nos impulsa a tomar decisiones buenas, ¿no? Por ejemplo, lo bien que hace sentir algo es lo que me impulsa a ir por ello. Y no hay nada de malo, sino todo lo contrario. O sea, si yo siento que algo me gusta, que algo es bueno, eso es un indicio de que realmente me favorece, me beneficia. El sentimiento es lo primordial para saber que voy por el buen camino, para saber qué es por lo que apuesto. Entonces, la emoción es lo único que nos va a hacer luchar por algo, ¿no? Realmente, o sea, si yo no tengo la emoción de decir, buah, yo quiero luchar por hacer esta carrera, por muy pocas salidas que tenga o cualquier cosa, realmente no, si no tengo esa motivación,
el camino va a ser muchísimo, muchísimo más difícil. Entonces, realmente, ¿qué es más importante? ¿Pensar racionalmente o tener un impulso que te lleve a pensar? Yo creo, bueno, desde la Cámara Alta de Gobierno consideramos que obviamente ese impulso me dice que realmente eso es lo que debo de hacer. Si yo no tengo esa emoción, ese sentimiento, o de lo que no debo de hacer, claro, si yo no tengo ese sentimiento de lo que decía antes, ¿no? De, Dios mío, qué vértigo, o si no tengo ese sentimiento de, o sea, yo apuesto por esto, por muy difícil que sea, yo apuesto. Entonces, de nada sirve, ¿no? Vale. Decíamos que realmente nosotras defendemos que para tomar decisiones importantes la emoción debe de ser lo primero que se debe de tener en cuenta, ¿no? ¿Por qué pensamos esto? Realmente considero que si las decisiones importantes son aquellas que nos van a influir de una manera, o sea, nos van a influir de pleno en nuestra vida, ¿sabes? Si nosotros no tenemos un impulso que nos haga pensar que esa decisión importante es la que debemos tomar o no debemos tomar, entonces no tendría ningún sentido, ninguno. Muchas gracias. Agradecemos o discurso da líder de goberno. Abrimos oposición con líder de oposición. Cando vostede queira. Y sin mucha dilación, por favor, porque no queremos que el debate no haya acabado para cuando nos dejen de la facultad. Vale. Vale, Alex, cando queiras, avanti. Tiene a palabra Dougui. Simplemente un recordatorio acerca do uso do galego, vamos a intentar utilizar o máximo posible, vale? Bos días a todos. O debate que nos plantexa hoxe contrapón dúas realidades distintas que son parte de como as persoas interpretamos a vida. Por un lado, temos o modelo lóxico que é o que se emprega máis ben para describir a realidade material e obxectiva, a cal funciona por unha serie de relacións de causa e efecto que nós, como seres inteligentes, podemos chegar a comprender e incluso predecir. Por outro lado, temos a realidade emocional que podería describirse máis ben como un estado mental, pero que, como seres humanos que somos, non deixa de ser importante e non deixa de colocar o modo en que vemos a vida. Non obstante, o mecanismo polo que esta realidade se forma é máis complexo, completamente inconsciente, al menos na maioría dos casos, o máis importante é que cando estás nun estado emocional, a orixe dese estado emocional e o fin que podría ter nun primeiro lugar non teñen realmente importancia, o importante é o estado emocional que necesariamente é transitorio, simplemente por o método polo que funciona o noso cerebro. A súa pregunta? Define inconsciente. Inconsciente, un mecanismo inconsciente é un mecanismo que non se pode controlar simplemente por coñecelo, saber por que estou rindo nun momento non vai facer que cambie o meu estado de ánimo nese momento.
saber que é o que me fai triste non me dar necesariamente ferramentas para predicir en que momentos do meu futuro vou estar triste e en que momentos podo tomar accións ao contrario, xa que a realidade emocional depende dunha gran cantidad de factores que, aínda que en moitos casos dependen da realidade material, son en gran parte non relacionados coas nosas accións, como, por exemplo, o noso metabolismo nese momento, as circunstancias externas, a nosa saúde física, todos eles toman un factor importante en como reaccionaremos emocionalmente a distintas situacións. E isto vai ao meu primeiro argumento, un argumento de consecuencias. Mentres que a alta de goberno fala de como é importante, ao parecer, tomar unha decisión rápida, o caso que se nos trae na moción non parece que sexa especialmente urxente. Se nos plantean situacións que se definen como importantes, os exemplos que se nos dan, como unha viaxe, como casarse, son decisións que se toman nun momento que, en xeral, non se teñen que tomar nunha cuestión de segundos, como sería non caerse por un precipicio, senón que normalmente se teñen días, semanas, incluso meses ou anos para tomar este tipo de decisións. Por lo cal, o caso que se nos trae considero que non é tan importante como o que é as consecuencias destas decisións. Porque o que teñen estas decisións importantes que se nos traen é que as consecuencias desta decisión que tomamos duran moitísimo máis que o efecto inmediato. Casarse é un día, pero as consecuencias desa acción van perdurar durante anos e anos e anos. É aquí onde a racionalidade consigue o seu primeiro punto sobre a emocionalidade. A emocionalidade necesariamente é pasaxeira. Eu non sei como me vou sentir dentro dun ano coa miña parella. Eu non sei como se unha vez chegue a París vou ter unha gastroenterite e realmente toda a ilusión que tiña nun primeiro lugar se vai desvanecer. Non obstante, as situacións materiais non son contestables. Se eu vou a París e vou comer unha quiche, e eu sei que a quiche é un sabor que vou comer unha quiche, eu vou sacar unha foto da quiche, eu sei que as miñas amizades á volta vanme felicitar por esa quiche. Se eu, iso é o que consigo, iso é o que quero, lóxicamente iso é o que consigo. Se eu quero meter cartos nun investimento e esperar o analizo racionalmente, en vez de emocionalmente, pois é máis probable que as situacións materiais sexan as que decidan. Isto é importante porque as situacións materiais sí que realmente son incuestionables. Unha vez consigo unhas situacións materiais, poderei sentirme mellor ou peor, pero polo menos unhas situacións materiais son necesarias para poder sentirse ben. Por outro lado, se eu o que intento conseguir coas miñas decisións é un estado de ánimo mellor, non teño garantías de que vai a ter ese estado de ánimo. O que sí que teño garantías é de que se non penso nas consecuencias materiais das miñas accións e por iso acabo, por exemplo, sen traballo, vivindo na rúa ou nunha relación tóxica, todo iso vai ter consecuencias que van modular ao mesmo tempo o meu estado emocional, incluso se non teño o meu estado emocional en mente nun primeiro lugar. En segundo lugar, gustaríame falar sobre o meu segundo argumento de exclusionismo que darei despois da súa pregunta. María. Da detrás. A súa. ¿En qué te basas para pensar que a emocionalidade é tan efímera que non ten nada que ver co proceso de pensamento? Eu non digo que a emocionalidade sea completamente efímera. Eu digo que cando estamos falando das escalas nas que chegan as consecuencias das decisións que estamos tomando neste debate, entón que dure unha emoción que pode chegar a durar 1-2 días non é realmente relevante en comparación con todo o tempo que vou ter que lidiar coas consecuencias materiais das miñas decisións. Na miña segunda intervención explicarei o meu segundo argumento sobre como unha vez son excluíntes, a lógica é un método que evoluciona sobre sí mesmo e que funciona mellor, mentre que os sentimentos, sen unha reflexión lógica sobre eles, funcionan peor que
os sentimentos en xeral. E, para finalizar, farei un último argumento sobre como a racionalidade mesma é un método de autopreservación cando se fala de tomar decisións importantes frente a intereses externos. Moitas gracias. Agradecemos o discurso do líder de oposición. Pasamos agora co discurso da vice-líder de goberno. A súa primeira palabra. ¿Se escucha? O sea, ¿lo escucháis bien? Opo. Sergio, contéstame. Vale. Apago meu, non? Sí, porfa. Luego, o vuelvo a subir. A ver, 2 segundos, vale. En 3, 2, 1. Para demostrar que tomar decisións importantes coa emoción e coa emocionalidade da que tanto se queixa a oposición, levanteime sen pensalo pola adrenalina que tiña no meu corpo para poder contestar. Pode que iso agora mesmo sexa unha decisión importante porque quero compartir coa miña compañeira a angustia e a celebración de gañar unha final. Pode que iso non sexa importante mañá, pero hoxe sí o é. É que cada un decide o que vai ser importante na súa vida. Por que é importante decidir a carreira que ti queres facer? Porque a sociedade se di que é importante saber que carreira queres facer. Por que o noso compañeiro falla nun mecanismo crucial? É que énchese a falar da materialidade, pero que non existe o material fora dun contexto social, precisamente porque somos humanos, non? Vale, dentro deste contexto social, a miña compañeira se lle adiantaba antes por que estamos a ter este debate. Este debate estás a ter porque a depreciación que existe na... Mira, me dejé el papel abajo, pero da igual. A depreciación que existe das emocións ven dun proceso de socialización que nos di que a emoción é correspondente á feminidade e á debilidade. E ven dun proceso que di que a racionalidade e a lógica son do home e da persoa científica e da persoa que continúa e que pensa e repensa e repensa. Pensar moito significa pensar racionalmente. Eu non o creo, Pensar moito nalgo, darlle moitas voltas a cousas que ao final non van ser importantes. Se ao final esas bolboretas que eu teño na miña barriga, se ao final ese impulso que me lanza a darlle un bico á persoa que eu quero, se eu non o fago, se eu collo e non lle entro a esa persoa, se non collo, me levanto e meto na urna dos goxes certas cousas, igual eu perdín o amor da miña vida aquí. Ti non sabes o que é importante para min ou non. Pregunta ya a Ana Fátima, si ese día en Tegasca no hubiera pasado lo que pasó, ¿dónde estarías ahora? Quero decir, se a Pula non a tiveran deixado sola, borracha aos seus compañeiros, ¿dónde está a Mantilla ahora? E canto tempo levades ahora? Canto tempo levades ahora? Mo poden dicir, ¿eso é importante para elas neste momento? Evidentemente. É máis importante que as súas carreiras? Non o creo. Foi máis importante decidir cando che dixeron con 16, 17 anos que tiñas que poñer no NERTA unha serie de opcións. Eso foi racional? Ou dixen, eu quero estudar isto. Por qué? Pues porque me gusta. Por qué? É que non o sei. Lanzar, por que queres estudar psicología? Non o sei. Non o sei. Pero estou máis que segura de que se tivera escollido outra carreira que non me despertase a emocionalidade e gústame que falases de efemeridade. Por qué? Porque cando a emoción deixa de ser efímera, convértese nun sentimento. E cando deixamos que as emociones flúan, un conxunto de emocións van derivar nun sentimento. Ese sentimento cada vez dame máis forza para continuar a loitar polo que eu quero. E gustaríame que tiveras explicado un poquinho máis dese argumento, que polo menos nos des o punto despois para poder refutarcho ese último argumento. Porque cando a miña compañeira falaba, e vou non facer todo en plan, cando soa a alarma, la alerta de la tentación, avísame de que algo está pasando, neno, algo pasó, e algo tengo que pensar. Eso non implica que eso teña que ser racional, porque eso non implica que Lucía lle fixera o pollo que lle montou, eso é racional, pero que foi a mellor decisión da súa vida, e aquí ninguén me vai decir que non. Foi ou non foi a mellor decisión da súa vida?
Foi emocional? Sí. Foi racional? Ela podería ter pensado, es que si me quedo con Manuel, igual pues sigo con la relación y no pasa nada. Y no pasa nada porque podemos ir con la relación, casarnos, tener hijos y yo puedo seguir trabajando y que él se siga follando que le salga de los cojones. Por qué? Porque o que me di a sociedade. Esa sociedade que dentro do materialismo do que vostede me fala non pode separar que ese desprezo que lle estamos dando a emoción é o mesmo desprezo que lle estamos dando a muller que en marzo e que todos nos cheamos e nos enchemos a boca dicindo os nosos nomes dos equipos, cando realmente a emocionalidade segue dicindo a unha muller, non te escoitei mentar a unha muller a hora de falar de racionalidade. Non te escoitei, e non o vou escoitar, porque non o podes facer, porque dentro deste materialismo do que ti falas, está socializado nun mundo no que che di a emoción é débil, e a emoción é cousa de mulleres, e as ciencias son cousas de homes, porque implican racionalidade. Iso é mentira. Eu vin a miña compañeira aquí, Ana Fátima, desfrotar e sufrir do seu TFG e dille que non é científica. Dillo. E non estou apelando aos xueces porque se detale, que son os exemplos. Por qué? Porque é a vida. Porque a emoción é o que a mí me leva. Esa ansiedade que eu teño por demostrar o meu TFG, claro que vai ser importante na miña vida. Quero ter o meu título universitario. Creo que vai ser importante, pero esa emoción é a que me fai continuar. Porque se eu non tiver emoción e solamente pensara racionalmente, se no vosso mundo solamente teñamos en conta que son excluintes, non será emoción, pero son excluintes, no vosso mundo non ides ter esa emoción, eso que fai que eu volva, ou non volva, ou deixe de ir, que non me meta nesa relación tóxica, ou que me meta e despois saia, porque esas son as emocións, esa é a racionalidade da que vos estades falando. Que racionalidade se non teño emoción? Preferides preponderar, seguir. A racionalidade que é? Alguén decíame este verán, o racional é o que non debo facer e o irracional é o que quero. A pregunta que te facía antes, o inconsciente, que é inconsciente? Inconscientemente non é o que realmente quero, pero a sociedade me di que non lo quero e por eso non o vexo. Eso non é a definición do imaginario colectivo que temos de inconsciente. Non debería deixarme guiar por ese inconsciente, porque realmente o que me vai dar felicidade na miña vida. Non vai ser iso o que me permita ser feliz, o que me permita casarme coa persoa que a mí me dé a gana, e se me dá a gana despois tamén me podo divorciar, porque casarse non é para toda a vida. Ou que, en plan, que mundo vivimos? Se queredes volver ao siglo XIX, avisádesme e veño en outro momento. Pero, cando o mundo está a cambiar e nós seguimos preponderando racionalidade por encima de emocionalidade, o único que facemos é quedarnos estancados. Moitas gracias e gracias a Violeta por debatir tan bonito conmigo. Agradecemos o discurso da vicelíder de goberno, pasamos co discurso da vicelíder de oposición, a súa primeira palabra. Gostaria de empezar dicíndolle ao goberno que non creo que sexa exactamente relevante o historial dos valores do racionalismo e nacionalidade neste debate. Os nazis apoiaban ferventemente os dereitos dos animais. Significa eso que deberíamos deixar os dereitos dos animais simplemente porque non coincidamos con un colectivo que compartía esa idea? Aparte diso, dende a nosa bancada non consideramos que non estamos intentando falar de puro materialismo, non devaluamos a emoción. En feito, o mellor sería tomar as decisións tomando ambos aspectos en contra. O que estamos dicindo é que sendo mutuamente excluintes, as decisións importantes que van ter consecuencias a longo prazo deberían tomarse principalmente
cunha lógica material en mente. Isto é principalmente porque precisamente por ter esas consecuencias a longo prazo queremos estar seguros de que esas consecuencias a longo prazo nos van traer algo positivo. Iso só podemos estar seguros dende un punto de vista material, xa que a emocionalidade é difícil de prescribir e lle darei o seu punto despois dos meus argumentos como xa me quedei. Entón, o noso segundo argumento é un argumento mirando a situación da exclusión, realmente. Porque unha lógica sen sentimentos o que significa é que é unha lógica máis pura que se centra nas relacións causa-efecto e como lógica vai ser mellor, precisamente porque non tes os teus bias, as túas preconcepcións cambiando o teu xulgamento. Ademais, un modelo lóxico puro, no que evaluamos de forma obxectiva as nosas decisións, vai ir evolucionando. A medida que cometemos erros, podemos, se non nos investimos emocionalmente na decisión que temos tomado, observar as nosas decisións obxectivamente e revisar se realmente a noso xuizo estaba sendo correcto. Entón, isto é porque é un proceso consciente que nos entendemos nas relacións de causa e efecto. Non obstante, na emocionalidade, sen unha reflexión lógica sobre os orixes desa emocionalidade, como se poderían solucionar uns estados de ánimo negativos, como, por exemplo, a ansiedade, poden nos levar a perder completamente o control e non tomar non ser capaces de controlar ni siquiera esa emocionalidade, precisamente porque é un mecanismo inconsciente. Pasando ao noso último argumento, que tanto lle interesaba de autopreservación, é que cando tomamos as decisións dun modo completamente emocional, estamos abríndonos a que intereses externos tomen o control e nos desvíen nunha dirección ou noutra. Isto é moito máis fácil de facer se tomamos as decisións de un modo completamente emocional que se tomamos de un modo completamente lógico, dado que a racionalidade é intrínsecamente autocrítica. Ti, como é un modelo que entendes, é un modelo que podes trazar o que estás facendo e comparalo en cada punto coas alternativas dun modo lógico. Non obstante, a emocionalidade é naturalmente autoconcluinte e incontestable. Ti te sintes dun modo porque te sintes dun modo polo que te sintes dun modo. Non hai moito que contestar. Por isto que todos os grandes poderes intentan aprender como suscitar estes sentimentos nas persoas das cales queren dirixir as súas accións. Por exemplo, un político non manipula a xente con argumentos puramente lóxicos. Un político probablemente o que prefira facer se non está para convencer a xente de que apoia algo que non son os seus propios intereses, será crear unha sensación de animosidade contra un inimigo que esa sensación de animosidade non se pode contestar de forma lógica, polo cal a xente empezará a creer todos os argumentos pseudolóxicos que el diga. Non obstante, se intentase argumentar dunha forma completamente lógica, non sería capaz, xa que isto, unha argumentación lógica, pide necesariamente unha revisión constante. Outro máis exemplos, un maltratador non manipula as súas víctimas con argumentos puramente lóxicos, senón que intentará manipulalas dun modo emocional, intentará facer sentir pena, facer sentir cariño, facer sentir nostalgia, para cambiar, alterar o estado mental da súa víctima. O cal pode cambiarse se a víctima mediante un esforzo consciente e lóxico, recorda que as situacións con esta persoa son perigosas, as situacións son negativas para ela dun xeito material. A súa pregunta... Primeiro, somos conscientes de que o ser humano autopreservouse precisamente nas nosas emocións antes de ter esos mecanismos de racionalidade e, por tanto, son argumentos... Pero somos conscientes de que o ser humano que se evolucionou dentro diso non evolucionou nunha vida na que teña que tomar decisións a tan longo plazo como das que estamos falando aquí. O ser humano evolucionou así precisamente cando estaba tomando decisións instantáneas que tiñan unha consecuencia instantánea. Non poden
como falaban vostedes, sobre estar xunto a un precipicio. Non obstante, nos creemos que nestas situacións con consecuencias a tan longo prazo, podería describirse mellor con outro exemplo, como que unha rá que está nunha olla con auga e a cal se vai quentando moi pouco a pouco. A rá non sinte nada que lle diga que está en perigo, non se sinte perigo, pode sentirse perfectamente a gusto, pero se realmente entende a súa situación material, pode tomar accións para evitar o desastre. Me gustaríame acabar felicitando aos membros do equipo de goberno por as súas decisións vitais e precisamente porque tiveron a sorte de que tomando unha decisión sen tomar en conta as consecuencias a longo prazo necesariamente, tiveron a sorte de que, as condicións en termos obxectivos e materiais non foron tan negativas como para anular completamente os beneficios emocionais que conseguiron con elas, e dous, porque as súas condicións emocionais foron as esperadas e non sufriron o destino de tantos e tantos xóvenes que no seu momento escolleron carreiras que pensaban que amarían, pero que acabaron sendo un tremendo horror, que odiaron e que tiveron que reinventarse xa sendo estudiantes universitarios. Moitas gracias. Agradecemos o discurso do vicepresidente de oposición. Abrimos debate en cámaras baixas coa extensionista de goberno. A súa primeira palabra. La de siempre. Al terminar la final, Gran Vía. Otra vez. Bueno. Pobre, este señor se quiere ir a casa. Ya, normal. Es que siempre somos los mismos, ¿verdad? Claro. Son 10 minutos. 10 minutos es una intervención, ¿eh? La calle. Queda media hora. Nada, sabemos. Nada maravillosas que tiene la determinación. ¿Qué media? Que 5 minutos. Eso me parece muy difícil de meter para saber. Yo tengo libretas. Pulide. Rápido. Hacemos para las 9. Una expresión, ¿eh? No, es una intervención. Ay, no, Paula. Vamos. Sí. Venga, vamos. ¿Empiezo? Sí. Vale, le doy yo cuando empiece, ¿no? Sí. Muy buenas tardes, vengo aquí en calidad de expresidenta de gobierno y por lo tanto, pues, como ya he dicho, vamos a dar un poco de caña en otros debates y, pues, en este momento, pues también. Primero vamos a refutar muy brevemente, porque tengo la suerte de que a mi compañero se le da genial destruir y a mí construir, así que me voy a beneficiar de ello, pero tengo que decir una cosa de refutación brevemente, y es que nuestro compañero nos trae algo muy interesante que parecía a priori, pero que voy a desmontar ahora mismo, y es que yo creo que venías a decir algo así como que se puede vivir con la racionalidad sin emociones, pero no se puede vivir con emociones y sin racionalidad. Yo te explico por qué no se puede vivir sin racionalidad, o sea, con racionalidad sin tener en cuenta las emociones. Y es que porque las emociones probablemente, lo acepto, te van a llevar a equivocarte, pero tenemos algo bueno de esto, y es que si te equivocas con una emoción, probablemente vas a llegar a la conclusión de que con esa emoción, en esa nueva emoción que tú vas a tener y que te va a hacer replantearte de nuevo tus acciones, ya vas a tener incluida todas las emociones anteriores que te han hecho saber que ese camino no es el correcto y por lo tanto, pues es fructífero más que una racionalidad sin emoción. Procedo a argumentar, ¿vale? El primer argumento, bueno, mis argumentos, el título no está muy bien, pero el contenido está mucho mejor, ¿vale? Se llama algo así como salud mental. Venga, voy a empezar. Y es que
los ejemplos dados en el InfoSlide y la mayoría de decisiones vitales importantes te van a acompañar durante un proceso, pues un tiempo determinado de tu vida que probablemente puede ser largo. Estas condiciones que elijas vivir condicionarán tu humor general, las percepciones que tengas del mundo y el resto de decisiones que vayas a tomar. Por eso es mejor que tus emociones vayan en congruencia con tus emociones. ¿Y por qué? 2 razones. La primera razón, porque las emociones siempre van a representar tu estado mental actual, en el momento en el que lo haces. Y eso va a reflejar tus necesidades. Por ejemplo, 2 ejemplos para entender esto. Estás muy enamorada y bueno, pues te casas, bien, sale genial, todo muy bien. Y de repente, otro ejemplo, estás en la mierda y decides dejar la carrera. Puede que se te repercuta de forma negativa haber dejado la carrera, porque igual fue un impulso o cualquiera de estas cosas, pero realmente estabas siendo fiel a ti mismo en el momento de cuidarte y de decir, estoy en una depresión, que le den por culo a mi carrera, yo me estoy cuidando en este momento y en este momento es necesaria esta decisión. Igual en el momento, en el futuro no, pues ya veré lo que hago yo con mis emociones en el futuro. Entonces, vale. Esto, como repito, puede llevar a equivocarnos. Esto puede no ser lo mejor siempre, pero sí que vas a ser siempre más honesto con respecto a la situación vital de tu momento y por lo tanto no pasa nada si no es lo mejor, porque podemos cambiar. También se nos vendió un poco desde oposición que esto es a largo plazo inamovible. Oye, aquí en ningún momento hemos dicho que no se puedan cambiar las decisiones que tomamos. Se pueden cambiar. De hecho, es bueno. Una segunda razón de por qué es mejor que tus acciones vayan en congruencia con tus emociones. Si es que si tus acciones no están de acuerdo con tus emociones y tus valores, dará lugar a una disonancia cognitiva. Momento psicología, os lo explico. Es la diferencia entre lo que pienso y siento con lo que realmente hago. ¿Por qué genera malestar esto? Porque la persona no encuentra el equilibrio interior necesario como para sentir una congruencia emocional y correcta y por lo tanto tampoco encuentra un patrón determinado con el que poder seguir conduciendo sus conductas y en general no va a sentir que controla la situación, por lo tanto, todo mal. Y además genera frustración, infelicidad y etcétera, etcétera. Vale, otro argumento que se llama argumento de repercusión, muy rápido. Como ya dijimos, eliges algo de corazón, siempre serás más honesto y por lo tanto estas acciones tienen, pues si tienen malas repercusiones, serán menos graves. Vamos a explicar por qué. Vale, ejemplos, que se explica muy bien con ejemplos. Repercusiones a ti mismo, por ejemplo. Si no conseguimos lo que queremos, al menos sabemos que lo hemos intentado y nos vamos a quitar la culpa. Más cosas. Serás sincero contigo mismo en el momento en el que tomaste y por lo tanto te habrás cuidado en ese momento, cosa que ya dije. Tercera cosa, si te equivocas, lo único responsable eres tú. Tú has tomado esa decisión. Tú has sido dueño de tu emoción y tú has tirado para adelante con ella. ¿Qué te ha salido mal? Te lo comes y te lo guisas tú solo. Sí, ahora mismo no se lo voy a conceder. Vale, a los demás, repercusiones en los demás. Por ejemplo, eliges una carrera porque ganas más dinero y realmente no te gusta. Vale, ¿esto qué va a implicar? Muy probablemente que no te involucres tanto en tu trabajo y por lo tanto no seas una persona con tanta vocación y por lo tanto que no lo vaya a hacer también como una persona que tiene vocación. Hasta ahí llegamos todo el mundo. Entonces, esto va a repercutir de forma mucho más masiva, no solo a mí mismo, como decíamos en el anterior ejemplo, en toda la población, ya que pues, por ejemplo, irán al médico y pues un desgraciado le dirá que tiene X cuando tiene Y y puede terminar muy nefastamente. Y por último, rapidísimo, bueno, no, vale, no hay pregunta. El último argumento, que es el argumento que le he llamado de sin sentido. Vale, me voy a explicar. Aplicar la racionalidad sin emoción no tiene sentido, ya que, además de la refutación que le di a mi compañero, que va en este argumento, la mayoría de las ocasiones la racionalidad busca un camino sensato. Por ejemplo, estudia medicina porque ganarás mucho dinero. Tenemos que ser conscientes, además en la pandemia que estamos viviendo, que las imposiciones y todo el contexto social en el que vivimos, sabemos que en la mayoría de ocasiones el camino más sensato no es el que nos va a reportar más felicidad. Y por lo tanto, esta racionalidad se queda en ser estéril y completamente nada fructífera. Y en el segundo punto, no tiene sentido y no creemos en él porque la racionalidad supone, entre otras cosas, especular sobre lo que puede pasar en el futuro. Entonces, lo que puede pasar en el futuro y lo que creemos que nos puede beneficiar. Entonces, esto no depende solo de nosotros. Esto depende de un contexto, esto depende de unos agentes que en ese momento nos van a condicionar y, por lo tanto,
eso no nos da nada de control con respecto a las acciones, a las decisiones que tomamos. Si tú coges individualmente y con tu emoción, aunque sea un mierdón y te estés equivocando, tú coges, vas por delante y dices, esta es mi decisión y esto es lo que yo quiero, el control lo tienes tú. Pero si haces estimaciones sobre el futuro y sobre situaciones inciertas que no vas a poder saber si realmente van a ser así, pierdes el control y por lo tanto tenemos un mundo en nuestra parte lleno de emocionalidad, de cagarla, de ensayo de error, de una, y me tengo que, si me tengo que caer en la misma piedra 3 veces, pues que me caiga, pero por lo menos habré aprendido y no vivir en un mundo rígido y frío como el que queréis vosotros. Muchas gracias. Agradecemos o discurso da extensionista de goberno. Recordar, por favor, utilizar vale, por las intervenciones, queda moito máis bonito, vídeo máis chulo e ese tipo de cousas, normalización lingüística, a tope. No é normativa, non é porque quede máis chula. É normativa, ademais, xa para la directiva aquí se impone. Abrimos entonces debate como extensionista de oposición, a súa primeira palabra. ¿Esto qué? Ah, vale, esta. Ok. Boas tardes a todos, eu son Sergio Garrido e como extensor da oposición vou, en primeiro lugar, a caracterizar as decisións lóxicas e racionais e, por outro lado, as decisións emocionais e, logo, posteriormente, pasarei a explicar o noso caso e, se teño tempo, pois refutarei os argumentos do goberno. Ben, como son as decisións lóxicas e racionais? Pois son decisións que son tomadas en base a datos, cousas tangibles, medibles e obxectivas, que basanse nun coñecemento profundo sobre o tema. Ben, cal é o beneficio das decisións racionais? Precisamente que se basan en feitos obxectivos e meditados, que doulle moita meditación ao tema. Ben, cal é ademais outro beneficio de que as decisións sexan racionais? Que eu podo pedir consello a outra xente, porque eu podo sentir unha cousa, pero polo contrario, os outros que nos poden aportar unha opinión obxectiva porque non están involucrados emocionalmente e, polo tanto, podemos chegar a un consenso sobre que é o mellor. Eu, personalmente, cando teño que tomar unha decisión importante, estou seguro de que todos na sala preguntamos aos nosos amigos que o que opinan de que decisión debería tomar. Entón, podemos pedir consello, o cal non podemos facer coas decisións emocionais, porque veñen precisamente de cousas que non pensamos, irracionais, e, polo tanto, que os outros non van a comprender e non van a poder aportar datos obxectivos. Ben, vale, entón, como son as decisións emocionais? Son decisións curtopracistas, son decisións emocionais que veñen, como ben dixo a cámara alta, pois dun instinto animal de sí, estou arriba dun ponte e, polo tanto, teño que ter medo. Ben, que pasa con isto? Que, para empezar, non vivimos xa nese mundo. É dicir, ese mundo da selva xa non está. Vivimos en sociedade, vivimos nun mundo moderno na cal as nosas decisións teñen consecuencias e, ademais, basouse unha premisa na cámara alta que foi que todas as nosas ideas emocionais que son boísimas. Non, para nada. Eu podo ter unha decisión ou un impulso irracional, emocional, que sexa, pois, que guapa esa muller, vou coller nun calixón que pase o que teña que pasar. Ben, entón, isto ves influenciado por unha romantización perpetua das emocións, é dicir, as emocións lévanse romantizando nos medios, como, por exemplo, os libros, as películas, etc., ao longo de todo este tempo. Por qué? Porque nas películas o que nos mostran é que ti tes que correr no aeroporto para evitar que a túa parella tóxica pois se vaya, porque, claro, a túa decisión emocional é eu non quero perdela, estar soa. Que pasa? Que non nos mostran o que pasa despois, o que pasa despois das películas, todas as consecuencias negativas que van ter a posteriori. Claro, non estamos pensando, cando tomamos decisións emocionais, nas consecuencias a longo prazo, curto prazo e medio prazo. Non se mostran as consecuencias que teñen tanto a nivel persoal como para o resto de persoas. O seu punto.
son conscientes de que na nosa intervención nós non falábamos solamente de emocións boas ou malas, ou que nos deben a tomar decisións, as decisións que sexan, e ademais que non ten absolutamente nada que ver, estades obviando o contexto social, Vale, que dicimos que a emoción é debilidade. Vale, paso agora. Por exemplo, un exemplo moi concreto. Eu teño un fillo que está moi enfermo, está sufrindo moitísimo. Entón, cal é o meu impulso emocional? O meu impulso emocional egoísta é mantelo con vida, porque eu como madre ou como padre quero ter ao meu fillo con vida pese a que está sufrindo. Cal sería a decisión racional a tomar? Pois acabar co seu sufrimento, deixar ao lado as miñas emocións que me impiden tomar unha decisión racional e que, ademais, esta decisión, como podedes comprobar, teñen consecuencias non só para min, senón para o meu fillo, é dicir, tanto sobre min como nosotros, porque vivimos en sociedade e as nosas decisións teñen consecuencias. Entón, como me sinto eu despois mirando hacia atrás se tomo unhas decisións en base a un razoamento lóxico ou en base ás emocións? Ben, se eu tomo unha decisión basada nas emocións, unha decisión rápida, inconsciente, pois podo acertar. Ok, non pasa nada, todos felices. Pero que pasa? Que se a cago, vou a estar torturándome toda a miña vida pensando, joder, é que por que non pensei mellor aquelo en vez de facer, pois isto, veña, sen pensar, e pensar durante moitísimo tempo as consecuencias que van a ter para min a largo prazo e iso. Que pasa pola contra se tomo unha decisión racional e meditada? Ben, pois que se acerto, que é moitísimo máis probable que acerte, porque, como digo, estamos basándonos en datos obxectivos, podemos obter a opinión dos nosos amigos, etc., etc., pois ben, vai ser moito máis probable que eu acerte, porque teño analizado detenidamente os pros e os contras. Polo contrario, se fallo, pois a única cousa que vou pensar é, bueno, non calculei ben. Non me como cabeza porque, pese a todo, eu tomei a decisión lóxica que me parecía que tiña sentido nas miñas circunstancias. Polo tanto, non me vou estar comendo a cabeza o cal si faría se tomase unha decisión emocional. Ben, e agora vou a pasar a refutar un pouco a liña da Cámara Alta e Cámara Baixa de Goberno. Ben, a Cámara Alta de Goberno o que din é que as decisións importantes están impostas pola sociedade. É certo, pero que, ademais, como, por exemplo, elixir carreira, casarse, pero que hai moitas decisións críticas que afectan, como, por exemplo, o caso do fillo que está sufrindo e que ten que decidir se vai a recibir a eutanasia ou non. Logo, o punto da alerta animal, que, repito, non vivimos na selva, non vivimos xa nese mundo, pero polo que todas esas emocións que se ven son importantes, non teñen que representar o que realmente é correcto nun mundo no cal vivimos en sociedade e no cal pode afectar non só a min, senón a todo o resto. Polo tanto, claro, isto ven derivado de que cunha decisión emocional e racional non pensamos nas consecuencias a longo prazo e curto prazo que poden ter, tanto para min como para o resto. E logo, tamén, baséanse tamén nun movimento happy flower de que ben, que eu liaime con mantilla, entón agora teño novio ou novia, que ben. Que pasa con isto? Que só estamos a ver as decisións que saíron ben. Por qué? Porque precisamente todas as decisións que saíron mal, que tomei en base a un movimento irracional, as olvidamos, porque sabemos, somos conscientes de que son unhas cagadas e dicir, vale, iso deixo de lado. Acertei unha vez, pero o resto o deixo. Polo tanto, este debate quédase en Cámara Baixa de oposición. Gañamos este debate. Lucía Pernas, un placer debatir contigo. Moitísimas grazas. Vale, moi boas, rapaces. Como vamos moi mal de tempo, imos facer unha cousa. Vamos quedar aquí solamente o xurado e os equipos debatindo, todo o resto idemos ir fora e esperar fora se queredes saber o resultado. Podedes seguir o debate por Microsoft Teams, porque estamos retransmitindo. É dicir, todo o resto do debate, que son os dous látigos, seguidelo dende aí, vale? Así que, por favor, ide fora de un en un, agradecemos moito que estuverades aquí. En silencio, por favor, claro, sí. Moitas gracias e perdonade polos fallos de horario. Cando esteamos do látigo de goberno, Vamos a cantar, sí. Pero bueno, podemos seguir por Teams, entonces no hay problema.
Gracias. Eu haría fora. Fora. Diante de todo. Como Sí, campo sí, sí, de sí, gestión. sí, pero la gente no tenga que esperar más de la cuenta. Imagínate que tenemos que llegar hasta las 6 ¿me explico? Lánzame un boli, Paula. Benjamín, ¿tú ya estás? Sí, pero solo quiero tachar una cosa. Ahí. Parrado, Vale. antes de salir, parrado. Da igual, pero es que a mí No, seguide. Parrado, sí, mira, dile que solo especifica el conserje que solo estamos utilizando esta aula, todo el resto pueden ser limpias. Vale. Bueno, empezamos en... Bueno, dale su tiempo. Empezamos. Xa. Bueno, en primeiro lugar, quero felicitar a todas as cámaras porque creo que estamos presenciando un debate que está á altura das expectativas dunha gran final como é esta que temos aquí agora. Vou estruturar a miña intervención en 3 puntos claros para facilitar a súa comprensión. En primeiro lugar, vou facer unha refutación expresa e explícita de todos os puntos que se comentaron nesta sala e que considero que son profundamente erróneos. Nun segundo lugar, vou facer a aportación das ideas fundamentais brevemente resumidas para que queden perfectamente aclaradas sobre a nosa tese que consideramos que é enormemente superior. En terceiro e último lugar, vou facer unha conclusión que vai resumir a esencia do debate a raíz mesma comparando o que esta Cámara prefire e a nosa. Comecemos facendo a refutación. Ben, fálese de que o ser humano é un ser racional, un ser racional que xa pode prescindir en certa medida das súas emocións. Pero, que estamos vivindo actualmente? O que estamos vivindo actualmente é xente con problemas mentais derivados de, en moitos casos, preferir as eleccións racionais frente ás eleccións que de verdade satisfán o ser humano como ser emotivo que é. Quero facer unha segunda refutación con respecto a que a realidade emocional depende de múltiples factores externos. Certo? Pero é máis acuciante que no proceso racional é máis acuciante esta influencia dos factores externos porque o proceso racional vese profundamente influenciado polos argumentos de outras persoas que non saben a verdade do que sintes e do que queres. E que, polo tanto, creo que o noso argumento queda totalmente por enriba nesta cuestión. Segundo lugar, a racionalidade pode evitar accións indesexables como o desprecio aos dereitos dos animais. Citou o exemplo de Hitler. Citouse nesta sala o exemplo de que Hitler despreciaba os... disculpen polos nervios, que non me aclaro. Vamos volver. Este é un exemplo de que o ser humano é un ser profundamente emotivo que sinte e que non pode aplicar sempre a racionalidade. Imos ver. Citouse aquí un exemplo de que Hitler e a súa ideoloxía rexeitaba os dereitos dos animais. Eu penso, pero se de verdade atendesen aos sentimentos inherentes do ser humano, de verdade despreciarían os dereitos dos animais? Creo que todos podemos chegar á conclusión de que é evidente de que cando un animal sofre non pode ser unha acción boa. Isto conseguese mediante as emocións. En terceiro, o seguinte argumento é que o agresor induce sentimentos para que a súa víctima e a parella continúe sometida. Nos
consideramos que precisamente unha das causas principais do sometemento da muller ao home consistiu históricamente na dependencia económica, un motivo totalmente racional, pero que se impoñía frente ao sentimento de rexeito á súa parella que estaba dominando. Seguinte afirmación que considero que profundamente tamén errónea. As equivocacións por seguir sentimentos son irreversibles, chegouse a decir aquí. Sí, ao igual que poden ser irreversibles, tamén poden ser irreversibles as accións fruto da racionalidade. Por lo tanto, queda totalmente descartado. Tamén se comentou aquí, nesta sala, que se me equivoco sendo racional, polo menos este erro non pesa tanto porque polo menos fun un ser racional. Vale, nos consideramos a tesi totalmente oposta. Por qué? Porque o ser humano, cando rexeita as súas emocións, rexeita o que de verdade desexa e admite a tesis da racionalidade, busca uns determinados obxectivos que, de verse frustrados, van provocar que o propio individuo diga: fallou a miña racionalidade e ainda por enriba non busquei o que desexei. Ese funcionado que desexaba. Non o saberemos. Agora, parando a destrucción, vamos comezar a reconstruir a nosa posición porque penso que é a máis sólida desta sala e agora demostrarei por qué. O punto da disonancia cognitiva e a saúde mental considero que é un dos puntos centrais do debate. Por qué? Porque esta disonancia cognitiva, perfectamente explicada pola miña compañeira, que consiste en tomar actos que contradigan os nosos valores, está provocando nunha sociedade profundamente inducida no racionalismo graves problemas de saúde mental e de infelicidade. A segunda tese é que a espontaneidade das emocións frente á racionalidade fría, estéril, especulativa, nunca vai ser inferior e, ao contrario, definimos que é fundamental. En que sentido? En que sentido? En que non só pode fallar a racionalidade, senón que, cando falla, deixa ao suxeto nun fracaso todavía maior, como xa acabo de demostrar. Vale, e agora vou rematar cunha conclusión que o que vai amosar é o que esta bancada prefire fronte a nosa. Que mundo de verdade queremos? O seu mundo é o mundo da frialdade, de seres robotizados, ausentes de emocións, infelices. Pero nós o que propoñemos é unha sociedade de seres humanos emotivos, emocionais, que sinten, que poden sufrir e que choran, pero que tamén disfrutan, rin e vibran das emocións. A esencia do ser humano. Moitísimas grazas e perdoen polas limitacións que Agradecemos o discurso do látigo de goberno. Pasamos agora co discurso da látigo de oposición. A súa primeira palabra. Tan pronto remate Lucía, levantámonos e marchamos. ¿Dónde está el ratón? Ah, vale, perdón. Bo día a todos e a todas, son Lucía Parmas González e veño en calidade de látigo da Cámara Baixa de Oposición. Ben, primeiro comezarei por refutar o vertido anteriormente polos meus compañeiros da bancada e máis tarde explicarei
porque nós somos os gañadores deste debate e tamén demostrarei porque os últimos sempre son os mellores. Bueno, en último lugar, tamén agradecer a este excelente xurado, aos meus compañeiros e excelentísimo, obviamente, a Sergio, que foi un placer debatir con ele. Vale, primeiro comenzarei dicindo o que nos traen as nosas cámaras altas de goberno. Empezades dicindo que sí, que se deben tomar medidas importantes polas emocións. Empezades dicindo tamén o desprezo que cada vez é maior polas emocións. Vale, nós, isto tirámoslo abaixo nun minuto dicindo que non é un desprezo, senón unha romantización grazas ás películas. Porque non me digas que nunca vides unha película na que era corazón versus cerebro. Sempre prefiro o que me di corazón ou o que me di tras pensar 5 horas. Home, sempre nas películas a mellor decisión acababa sendo a do cerebro e sempre acaban facendo as cagadas as do corazón, que son as que sempre olvidamos e sempre recalcamos, como dixo o meu compi Sergio, as boas decisións. Sí, dime. En que momento nos decimos que imos olvidar as emocións que nos levaron ás decisións incorrectas? Non, eu dixen que vos dicíades tal cual, ademais dixen con vos palabras, desprezo cada vez maior ás emocións. Eu dixen que non é que haxa un desprezo, senón unha romantización. Tamén decides, este é o mundo no que queres seguir? Pois mira, eu non quero seguir nun mundo no que todo o mundo toma decisións polas emocións, porque non me imagino eu a Pedro Sánchez chegando ao Parlamento e dicindo, hoxe apetéceme isto, veña, pois isto. Sería a mellor decisión para todos, sería a mellor decisión para o povo que votou día tras día. Non, a verdade é que creo que non. E tamén falades de que sí, de que a emoción é a luz da alarma, da estar alerta e se apago a miña luz, o meu indicador, o ben que me fai sentir. Pero cal é o porcentaxe do ben que o fai sentir? Porque como me mostraba Jorge, sempre nos acordamos deso, do que fixemos ben, grazas ao corazón, por así decirlo. Porque sempre esquecemos as cagadas. Nada, iso, facedes un impulso versus pensar, que basicamente é corazón versus cerebro. Decides que a angustia de gañar, vale, sí, ti, dis, a angustia de gañar unha final, perdona, pero a angustia de gañar unha final témola nós, porque nós somos os que vamos gañar esta final. E tamén decides a racionalidade de unha persoa científica, unha persoa superobxectiva, pero vamos a ver, eu, o día de mañá, quero darles de comer aos meus fillos, que era o que comentábamos antes, vamos, non lle quero dar de comer aos meus fillos con 20 anos, porque ahora me apetece ter un fillo. Teño que pensar en ter unha situación económica estable e un marido estable, porque ahora me apetece ter un fillo, non vou ter hoxe. E tamén decides eso de que pensar moito racionalmente. E poñedes o exemplo dos novios. De verdade pensas que bolearte un día de festa con ese día casualmente xa pensas que é o amor da tua vida e que te vas casar con él? Igual o pensas nun minuto, pero que cal é o porcentaxe de que iso ocorra de verdade? Un 0,001%. E, bueno, en refutación do da isla, que sepas que Lucía, podemos ver en todas as imaxes a Lucía chorando e pensando que iba a facer. O que sí que foi moi emocional foi a verse con Carlos, e ao final non me gustou nada porque yo roubou Lola. E tamén decides eso, que as accións non son para toda a vida, pero mira, tirarse dun puente sí que para toda a vida. E non é que só englobe a esta única persoa, senón que engloba a todos os demais, porque decedes moito de que as accións só me repercuten a min, o que comentaba a Cámara Baixa de Goberno, de que só repercuten a min e se fai algo malo, como eu, pois non, perdona, porque se me suicido, tamén os meus pais se comen. Si, respondo en un minuto. Non considera vostede que a irrevocabilidade de decisións racionais poden ser iguais que as de decisións emocionais? Non. Estou explicando claramente de que son mellores as racionais, porque, como dixo o meu compañeiro Sergio, contamos con consello, con apoio, vivimos nunha sociedade, non na selva, refutamos que o das violacións, que as emocións son boas, pero que agora non me vou poñer a violar, e poñemos xente do do fillo, coa eutanasia, etcétera, etcétera. Tamén refutamos de que vostedes tratan un momento moi happy flower do amor, que, bueno, xa me... Tamén falades da saúde mental, as condicións que elixen como vemos o mundo, etcétera, etcétera. Claro, o que decíades de casarse, que é a pregunta que se propón. Vale, pero eu agora podo elixir casarme coa persoa que acabo de coñecer, pero que igual doume conta daqui a un ano de que esa persoa é un machista e como pensei emocionalmente, non pensei racionalmente, acabo tendo unha vida de mierda. E as emocións tamén poñedes exemplo de estar namorada ou estar nunha carreira, etcétera, etcétera. Ou de estar nunha carreira, igual agora odio unha asignatura
que teño, grazas ao, non, igual agora estou estudando odio matemáticas, pero dou-me conta de que sí que amo a economía, por iso non vou deixar as matemáticas. Dime. Sara. Da igual. Dime. Joder, perdón. Vale, que tamén facedes referencia ao rollo da pandemia, etcétera. Pois moitas gracias por nombrarlo, que xa o iba a facer eu, pero bueno, porque non creo que nos confinaran dun día para outro e tampouco foi emocionalmente. De feito, foi todo bastante pensado porque a ninguén lle veu ver que o confinara. Menos para a saúde mental que anteriormente comentábamos. E iso de o control telo tú, etcétera, etcétera. E logo tamén decides, perdón, a pregunta que vos propoñemos é en que mundo queremos vivir? Perdón, que nos propoñen vos? Pois mira, eu xa se comentaba que non quero vivir nun mundo onde todo o mundo toma as decisións así moi happy flower e de repente un día me dicen que queren estar comigo e outro día dicenme que non, porque poñendo exemplos de islas podemos ter a Hugo. Vale, agora vou demostrar por que nós gañamos este debate, porque como dixo o meu compañeiro da bancaria de alta oposición, estamos nun mundo transitorio, o estado emocional é transitorio, igual que a nosa sociedade. Todo acto ten a súa consecuencia, e non todo acto repercute en mí, senón que repercute en todo. E nunca hai garantías, se a lógica existe é para algo, pensa dúas, bueno, non sei se como xixeno, pensa dúas veces antes de falar, etcétera, etcétera. E que como comentaba Sergio, se penso racionalmente, podo ter un consello. Moitas gracias. Bueno, para os que están seguindo a retransmisión no Twitch, ¿dónde está o ratón? O ratón? Online, o sea, Pero necesito para... Bueno, mil gracias por este debate. Agora, un momento, es que está desnotín, vamos a cortar agora, además non necesitas un micro.